diferentes ferramentas, vou a distinguir as que eu marco dentro das citas de orientación como as principales, que serían, por unha parte, os portales de emprego, tanto públicos como privados. Temos o de emprego.xunta pola parte pública ou temos Infollos pola parte privada a modo exemplo. Temos metabuscadores do tipo Indeed, temos as empresas de traballo temporal, que moitas delas na oficina nos remiten as súas páginas web, temos as propias webs das empresas, temos boletines aos que podemos acceder, temos as redes sociales. As redes sociales tamén son creadoras de, sobre todo, información, tanto as generalistas, Facebook, Twitter son as máis usadas, como as profesionales do tipo de emprego. Sí que ollo cos tempos que dedicamos a procura de emprego por internet. Non é mesmo estar que facelo de modo eficiente, tal que sí que vos recomendo que no momento en que empezamos a utilizar as novas tecnoloxías o facamos con sentidiño e adiquemos os tempos oportunos a cada ferramenta, porque non todo ten a mesma productividade, o mesmo rendimento despois. Eficiente, próspera procura, bicos!